rechamante esa zona alongada con eses sucos moi profundos que se ve moito. Temos a pedra toda chea do que son coviñas, unhas unidas como estas grandes aquí, unidas tamén con un suco. Hai nesta cara toda temos o que son tamén coviñas e logo baixan por a peneda abaixo unhos sucos tamén, que unen a varias ou simplemente son como apéndices que van hacia abaixo. Temos coviñas, temos cruces, hai alo menos 4 ou 5 cruciformes, como pode ser esta, rodeada con un círculo. Temos outra máis aquí. Temos por aquí outra, aí aquí máis. Isto que poden ser as pegadas de algún animal. E algunha forma esquemática de representación humana.